Bos días a todos, moitísimas gracias pola súa atención. Comparezo para dar conta da situación, como vimos facendo de xeito periódico, coa maior transparencia e regularidade que podemos. Fago aquí ante os medios de comunicación e fago tamén no Parlamento. Xa lles avanzo que neste mes de abril volverei a solicitar a comparecencia na Diputación Permanente para informar os grupos parlamentarios da evolución da pandemia. Mais alá de que siga convocando os seus representantes para dar conta do que se trata na conferencia de presidentes, sempre que nesta conferencia de presidentes se produza algún acordo ou haxa novedades destacables. Así o fixen en 3 ocasións das 5 conferencias de presidentes celebradas. Empezo como habitual dándolles os datos da evolución da pandemia neste momento. O 12,2% das persoas afectadas pola pandemia están hospitalizadas, son 746, que é unha situación similar a que teñamos fai 24 horas cunha variación do 0,8%. Seguen a reducirse os pacientes nas unidades de cuidados intensivos, onte un 3,76% menos que o día anterior, son 128 pacientes, o que supón un 2,1% do total de pacientes afectados pola pandemia. E case 86% de esos persoas contagiadas están atendidas nos seus domicilios porque presentan unha sintomatoloxía leve. Por tanto, os indicadores siguen a reflexar unha melloría que xa se está convertindo en tendencia nos últimos días. Cada vez afastámonos máis, pois, do pico rexistrado o 5 de abril en canto a hospitalización. Aquel día tiñamos 946 hospitalizados, hoxe estamos en 746, é dicir, baixamos un 21% os pacientes en hospitalización. Tamén nos afastamos do pico máximo dos pacientes que tiñamos en UCI, o 3 de abril eran 178 pacientes en UCI, onte eran 128, é dicir, baixamos un 28% os pacientes que necesitan UCIs. E tamén é salientable claramente o número de contagios. Nos días de pico máximo deste indicador rexistramos 422 novos casos. A día de hoxe temos 111 novos casos, é dicir, a baixada do pico de contagio é dun 74%. Dito outro xeito, neste momento estamos máis ou menos ao mesmo nivel semellante que fai 18-20 días. Con todo, non podemos caer en triunfalismos nin en autocomplaciencia. Levamos 391 galegos falecidos por culpa do coronavirus, cunha idade media entre as mulleres e homes que faleceron de 81,56 anos. 305 falleceron en hospitais e 92 en residencias. Lamentablemente haberá máis perdas, porque en moitos casos temos pacientes cunha gran morbilidade, patoloxías previas e, sobre todo isto unido a idades moi avanzadas. Por conseguinte, como digo, non podemos baixar a garda, e moito menos agora. Para iso é fundamental ter datos, coñecer, por iso insistimos tanto o Goberno en sabelos e en facer máis test. Queremos coñecer a situación real das residencias, que para nós siguen sendo o foco prioritario de atención. O foron dende o primeiro día, así o trasladamos aos medios de comunicación, así o trasladei nas 5 conferencias de presidentes e así o volvo a facer no día de hoxe. Como digo, queremos coñecer a situación real porque eso facilita a toma de medidas nas residencias integradas que fixemos en Galicia e que logo se replicaron noutras comunidades autónomas. E por iso levamos feito test aproximadamente o 40% dos residentes, dos maiores que viven nas residencias galegas, porque entendemos que os test masivos siguen sendo a mellor fórmula para atacar este virus nas residencias. Pero tamén por iso queremos reiterar ao Goberno Central que facilite os datos de todas as comunidades autónomas para poder facer comparacións homoxéneas
e, sobre todo, para ter unha información transparente e fiable. Parto, por suposto, de que ningún quere ocultar datos, porque todos somos responsables, pero necesitamos credibilidade, e a credibilidade se logra transparentando todos os datos. Os datos das persoas contagiadas nas residencias, os datos dos tests que se fan no conxunto da población dos maiores das residencias e, por suposto, tamén os datos dos falecidos maiores nas propias residencias ou os datos dos falecidos maiores nos hospitais. Dende hai unha semana, como saben, o Goberno pide ás autonomías os datos dos maiores que falecen nas residencias, que antes non reclamaba, e que, sin embargo, Galicia estivo dando diariamente todos os datos que posuíamos, xa sexan falecementos de maiores en residencias como falecementos de maiores en hospitais. Onte coñecemos algúns datos que parece non son oficiais do Goberno, por iso necesitamos unha foto real da situación, que no caso de Galicia, lles podo anunciar que a porcentaxe de contagiados en residencias está por debaixo do 4% no día de hoxe, e facemos fincapé en residencias porque, volvo a reiterar, é a nosa prioridade. É a prioridade de calquer responsable, tanto sanitario como social, e, por suposto, de calquer responsable político. En todo caso, como lles veño trasladando, a evolución da curva, con todos estes datos que acabo de referir, está a ser boa. Podemos decir que estamos contendo a pandemia. E, como estamos contendo a pandemia, temos que seguir traballando co mesmo rigor. Precisamente onte, xunto co equipo do Conselleiro de Sanidade, o propio Conselleiro e eu mesmo, podemos volver a reunirnos co Comité Clínico Asistencial do Servicio Galego de Saúde. Foi unha das cuestións abordadas nas máis de 3 horas de reunión, ao asunto das residencias e outros asuntos que lle resumo a continuación. En primeiro lugar, en base ás opinións do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, que o conforman distintos xefes de unidade que representan as distintas unidades de todos os hospitais e de atención primaria en Galicia, decidimos dar por desactivada a fase aguda da crise. Seguimos, por suposto, co plan de contingencia en marcha, pero afortunadamente baixamos do nivel 3 ao nivel 2. Saben que se establecera un plan para a pandemia estratificado en 4 fases progresivas, según a evolución do número de pacientes contagiados, a situación das urxencias, o índice de hospitalización convencional, o índice de ocupación de UCI. En base a estos parámetros, tiñamos 4 fases no plan de contingencia, estábamos na fase 3, e a partir de onte consideramos que volvemos a unha situación mellor e, polo tanto, consideramos que se desactiva a fase aguda da crise, volvendo a fase 2 do plan de contingencia. Actualmente atopámonos con estabilización das urxencias, con disminución do número de casos hospitalizados, con unha reducción intensa do máis do 20% dos pacientes que ocupan UCI, e, en consecuencia, con todos estes datos, o Comité Clínico nos propón desactivar a fase 3 e dar por concluída, de momento, a fase aguda da crise do coronavirus que vimos padecendo en Galicia. Neste sentido, reitero, non nos equivoquemos, non podemos baixar a guarda. Insisto, toca planificar e seguir actuando con responsabilidade. Todo indica, en consecuencia, que tampouco será necesario, afortunadamente, utilizar os hospitais de campaña, alo menos, de momento, se non hai un rebrote nos próximos meses ou a finais de ano. O desexo de todos, por suposto, é que non cheguen a facer falta nunca. Pero eu quero agradecer a colaboración das empresas que maioritariamente financiaron todo o material que necesitábamos para a montaxe dos hospitais de campaña, tanto o da Coruña, que estaba moito máis avanzado, como o de Santiago, que estaba planificado. Quero agradecer de unha forma moi especial a unha serie de empresas, permítame que non cite a todas, Estrella de Galicia, Inditex, Bandalux, Altro, Oximesa, Gadis, Galicia Bella, APS Abogados, en definitiva, a unha serie de compañías que nos facilitaron camas,
mobiliario, tamén tablets para a comunicación dos pacientes, lencería, todo tipo de roupa de cama para poder ter esos hospitais prácticamente a piques de montarse. Tiñamos que estar preparados, insisto, para poder afrontar a situación se se cumpriran as peores previsións, pero a boa noticia é que, despois de valorar o pico e ver como evolucionaba durante os últimos días, podemos considerar que ese pico está superado, al menos nesta fase, e que, cos datos que temos neste momento, o lóxico é xa comunicar que os hospitais de campaña non se van a montar, polo menos nesta fase da pandemia. Quero agradecer a todas as empresas todo este tipo de donacións que foron útiles para poder montar o Hospital da Coruña en cuestión de un día, hospital de campaña completo, e no caso de Santiago en cuestión de 5 ou 6 días dende que se dera o ok para a súa montaxe. Volvo a reiterar, debemos redobrar os esforzos e as prevencións cando entremos na vindeira fase da que xa empezamos a falar. É a fase da paulatina implantación da nova normalidade. Porque, dende logo, moitas cousas non poderán volver a ser como antes eran, ou polo menos como antes vivíamos. Polo menos ata que a comunidade científica mundial descubra unha vacuna eficaz. Por tanto, temos que ir preparándonos para unha nova normalidade distinta da que conocíamos ata que teñamos unha vacina eficaz, e debemos ser previsores e seguir tomando medidas para que non se produza un rebrote, dado que ninguén está a salvo de que se produza un rebrote coa mesma intensidade do que xa sufrimos ou incluso, non sabemos, cunha intensidade superior. Esta é a primeira cuestión que lles queríamos trasladar de acordo ao asesoramento que onte pechamos no Comité Clínico. A segunda cuestión. O Comité Clínico lle pedimos fixera unha valoración sobre a cuestión do uso das mascarillas. Saben que ao longo destes días o mando único que exerce o Goberno Central ten trasladado ideas que nos parecen contradictorias sobre a necesidade ou a obrigatoriedade da súa utilización. Eu mesmo, como recordarán, o trasladei aos medios de comunicación e outros presidentes autonómicos pedimos e seguimos pedindo un protocolo único de mascarillas para toda España. Sin embargo, o Goberno decidiu entregar mascarillas o pasado luns e o pasado martes a determinadas personas que iban en transportes, tanto públicos como privados, e que se destinaban aos seus postos de traballo en itinere. Ben, nos adoptamos unha serie de decisións que quería trasladarlles en relación a este asunto. É coñecido o problema que hai en España, de momento polo menos, o problema de desabastecemento. E por iso, dende a Xunta, estamos a colaborar para intentar garantir o suministro temporal, alo menos, mentras non podamos conseguir o material preciso para todos os traballadores galegos e españoles, e que podamos ir mellorando pois as expectativas de ese material para todos. Para dar seguridade nos centros de traballo, a Xunta de Galicia no día de onte na CECOP acordou facilitar aproximadamente 900.000 mascarillas durante 2 semanas, 900.000 mascarillas semanais durante 2 semanas para as empresas e os autónomos que o precisen a prezo de coste da Xunta de Galicia. En esta mesma semana tamén repartimos unhas 20.000 mascarillas no sector pesqueiro, que se suman a 500.000 mascarillas que cada semana utilizamos no Servicio Galego de Saúde para dar seguridade aos nosos profesionais e a casi 1 millón de máscaras que distribuímos para dar seguridade ás residencias de maiores, ás residencias de discapacidade e tamén para colaborar cos concellos galegos. En esa liña, para dar seguridade ao conxunto da ciudadanía, o Comité Clínico é favorable a que, alo menos, cando finalice a fase de confinamento xeral, se intente garantizar o suministro de mascarillas a todos os galegos que o solicite. Sempre á espera do protocolo de uso de mascarilla que entendemos debe ser único para toda a nación española.
Ser previsor é fundamental para afrontar a recuperación e para non dar pasos atrás na contención da pandemia. E por iso entro na terceira cuestión abordada polo Comité Clínico no día de onte, relativa aos test de diagnóstico. Creemos que é imprescindible contar con test fiables, non só para detectar positivos, senón para saber cales son positivos activos e cales son positivos inmunizados, é dicir, cales superaron a enfermedade e poderían dar positivo inmunizado ou cales están na fase aguda da enfermedade infecciosa e, por lo tanto, dan positivos activos. É vital para evitar novos contagios, por suposto, e máis para volver canto antes a unha relativa normalidade. Nesta liña xa lles avanzo que en Galicia temos recibido xa 30.000 test de dobre banda. 30.000 test de dobre banda que permiten esta discriminación entre infectados activos e inmunizados. Onte abordamos esta cuestión no Comité Clínico e entendo que nas próximas horas tomaremos a decisión do protocolo de utilización de estos test de dobre banda que sí son máis fiables que os test que viñamos utilizando, os test de anticuerpos completos, que, como recordarán, foron os test trasladados polo Goberno Central. A cuarta cuestión que onte valoramos foi levar a cabo un estudo epidemiolóxico nunha porcentaxe considerable de población galega. Os expertos de saúde pública e de medicina preventiva están xa traballando e esperamos nos próximos días poder anunciar o contido e alcance de ese estudio epidemiolóxico nunha parte considerable da poboación de Galicia. Será unha enquisa epidemiolóxica representativa da que tirar datos sobre a porcentaxe de positivos que temos en Galicia en población aparentemente asintomática e queremos ter estimacións fiables de canta xente pasou efectivamente o coronavirus, polo tanto, que porcentaxe de población galega está inmunizada e, en consecuencia, facer unha aproximación máis detallada con unha enquisa epidemiolóxica potente a como podemos ir afrontando as próximas semanas. Estas foron as 4 cuestións que tratamos no Comité Clínico e que, a partir de esta mañá, queremos compartir con todos vostedes. A reunión do Comité Clínico finalizou ás 21:30 do día de onte e hoxe queríamos compartilo con todos os cidadáns de Galicia. Digo que tamén quixera recordarlles para finalizar que estamos intentando traballar no ámbito económico. Saben que adoptamos distintas medidas no Consello da Xunta. En primer lugar, garantizar a liquidez nos pagos na propia Xunta de Galicia cunha firma, con unha fórmula de 1.800 millóns de euros para asegurar a liquidez e o pago de facturas nunha media de 18 días os máis de 4.900 provedores que ten a comunidade autónoma, tamén con novas medidas de reactivación de toda a capacidade de contratación de obra pública da Xunta de Galicia e, por suposto, medidas para os autónomos e as PEMES por un valor de 250 millóns de euros. Esta mesma tarde vamos a ter a reunión do Comité de Expertos Económicos que asesora o Goberno de Galicia. Todo o mundo dá por descontado que o impacto da pandemia muda a perspectiva da evolución da economía no mundo, que xa para este ano 2020 va a ter unhas consecuencias dramáticas. O Fondo Monetario Internacional, que onte mesmo actualizou as previsións para o conxunto do mundo e dunha especial concreción para España, anticipa que vamos a pasar as peores secuelas económicas dende a Gran Depresión, no que se refire á economía mundial, e, no caso de España, as peores consecuencias económicas dende a Guerra Civil. Aínda que o Fondo Monetario Internacional nos advirte que pode mellorar a economía, se facemos as cousas ben, a partir do ano 2021. Somos plenamente conscientes de que este é un durísimo escenario de alcance estatal, por suposto de alcance mundial, e, por tanto, que exixe unha resposta internacional coordinada. Con todo, tamén pensamos que se debe abordar con medidas planificadas e que cada un debe facer os seus deberes. E, por tanto, todas as comunidades autónomas que integramos España, e todos os países que integran a Unión Europea, e todas as rexións mundiais que integran a economía
global, necesitan facer deberes, necesitan acertar, necesitan diseñar políticas ben planificadas e intentar que cada euro teña a mellor previsión e a mellor utilización posible. En esta liña, a nosa intención é contar, como digo, coa experiencia de asesoramento que de xeito inmediato traballaremos de forma xa comunada a partir de esta mesma tarde. En primer lugar, vamos a intentar determinar o impacto económico que o estado de alarma e o estado de emerxencia sanitaria e as medidas de restricción van a ter na economía galega cunha especial atención aos sectores que conflúen o Produto Interior Bruto de Galicia, é dicir, os sectores que conflúen a maior aportación da riqueza e a maior aportación de emprego en Galicia. En segundo lugar, analizar os posibles escenarios de saída da crise, tendo en conta a previsión de caída do Produto Interior Bruto en Galicia, da caída dos ingresos tributarios de Galicia de todas as administracións públicas, así como o impacto que suporá no déficit público e, por conseguinte, no incremento da débeda pública. En terceiro lugar, avaliar o impacto das medidas económicas xa adoptadas por distintas administracións para mirar cales son as mellores prácticas e propoñer novas medidas económicas, laborais e fiscais para a reactivación económica. Quixera dicirles para rematar que son conscientes de que todos os cidadáns, con independencia da súa situación sanitaria, económica ou laboral, se fan preguntas constantemente. Esta é unha situación que produce inquietude e que produce unha enorme preocupación en todos os ámbitos. Ninguén, e eu tampouco, podo predecir en todo o seu alcance e tampouco podo predecir todas as consecuencias desta situación. Pero a nosa obriga é dicirlles que as haberá consecuencias económicas e sociais, e estas consecuencias económicas e sociais as vamos a contar coa mesma transparencia que contamos a situación sanitaria e a situación clínica e epidemiolóxica de Galicia, e que nos estamos preparando para elas. Hai varias semanas dubidábamos de como se ia afrontar a pandemia, puxemos todos os mecanismos, todos os servicios públicos, toda a implicación e toda a disposición do personal sanitario e do personal social. Temos perdas irreparables, que é o número de falecementos, pero fomos capaces de doblegar a curva e hoxe somos capaces de anunciar que a curva da crise de esta pandemia minorou e que o número de contagiados diarios disminuiu un 74%. Agora temos que prepararnos tamén para seguir traballando no ámbito sanitario, insisto. Isto non é ningunha mensaxe de fin do problema. Isto é unha mensaxe de finalización da fase aguda do problema neste momento. E por iso tamén temos que prepararnos para a situación económica. E en Galicia queremos facelo con serenidade, con determinación e con unidade dos expertos e sei que tamén dos galegos. Unha vez que teñamos as propostas dos expertos convalidadas polo propio Goberno da Xunta de Galicia, abriremos o diálogo tanto no ámbito social como no ámbito político e trasladaremos a ambos ámbitos as propostas que os expertos, os que teñen coñecemento da situación e a propio equipo de Goberno da Xunta de Galicia intentará diseñar nos próximos días. Sei que para isto contamos con todos os galegos, contamos con todos vostedes. Sei que hoxe non poderíamos anunciar que deixamos sin efecto os hospitales de campaña e que damos por superada a curva desta crise pandémica que sufrimos dende fai un mes, pero sei tamén que lles podo pedir o que lles pido sempre, que se sigan coidando, porque se vostedes se coidan, estamos coidando a Galicia e ese é o mellor camiño posible para intentar seguir traballando ante unha situación inédita a que nunca nos enfrentamos, pero que a bo fe que o vamos a seguir facendo con determinación ata o final. Moitísimas grazas e quedo a disposición dos medios de comunicación.
Buenos días. La sexta, ¿qué le parece que Rajoy se salte el confinamiento? Yo entiendo que lo primero que tenemos que saber es si se lo ha saltado o no. Y probablemente lo mejor que podemos hacer es preguntárselo si esto es así. No tengo información de que se lo haya saltado o no. Lo que está claro es que las normas para todos los ciudadanos españoles son iguales, para los que forman parte del gobierno, para los que estamos en los gobiernos o para los que han estado en los gobiernos. Pero en fin, entiendo que eso es una pregunta procedente y una vez que se haga la pregunta supongo que tendremos una respuesta. Radio Cadena Española se refiere a las críticas de Pablo Iglesias al rey por vestir uniforme militar a pesar de que la Constitución le asigna el mando supremo de las Fuerzas Armadas y pregunta si esto basta a Casado para pedirle a Sánchez en su encuentro su destitución inmediata. Yo no estoy en este momento para pedir la destitución de ningún miembro del gobierno central. Creo que todos los españoles vamos tomando mucha posición gracias a la información y gracias a los actos y a los hechos de los propios componentes del gobierno central, y yo creo que la mayoría de los españoles tenemos nuestra opinión al respecto. Y efectivamente hay declaraciones, actitudes muy graves, en mi opinión, de algún miembro del gobierno, de una forma muy concreta del vicepresidente de Asuntos Sociales, que la mayoría de los españoles no entendemos, y yo creo además que la mayoría de los militantes del Partido Socialista Obrero Español ni entienden ni comparten. El Correo Gallego se refiere a que prácticamente toda la comunidad educativa pide que se evalúe a los niños solo hasta el 13 de marzo. Pregunta cuál es la postura de la Xunta y, si no va a ser así, cómo se va a salvar la brecha digital teniendo en cuenta las diferencias respecto a ofrecer educación en unos centros y otros que no tienen internet en casa. Neste preciso momento hai unha conferencia sectorial, non sei se rematou ou non, entre os conselleiros e conselleiras e o Goberno Central. As competencias para proseguir ou non co curso educativo son competencias exclusivas do Goberno Central. E corresponde, pois, ao Goberno Central tomar unha decisión. Agradecemos que se escoite as comunidades autónomas, pero esa competencia é indelegable do Goberno Central. Si prosigue ou non prosigue o curso escolar. Creo que tomar decisións precipitadas e decisións fáciles, as máis fáciles, como é dar por acabado o curso escolar, ou dar aprobado xeral ou suspenso xeral, perder un ano educativo, son cuestións o suficientemente serias e o suficientemente delicadas como para non improvisar. Quero decir tamén que, como estamos sin coñecer cales son a horizonte do Goberno Central en relación coa data de finalización do confinamento da población, pois non podemos saber exactamente cal é a mellor das decisións posibles. O presidente Macron acaba de decir, creo que fai onte ou antonte, que traballa cun horizonte do 11 de maio. E, polo que vimos nos medios de comunicación, o presidente Macron entende que a República Francesa debería de ir iniciando as clases en función da idade dos escolares a partir do 11 de maio. Sería bo ter en España unha data de referencia, con independencia de que despois esa data se pudera ir axustando, a poderamos ir concretando con exactitude en relación á situación epidemiolóxica de España. Pero lamentablemente estamos nun abismo onde non temos datas, onde parece ser que onte se pode entrever ou algunha fonte que dice que España vai adoptar tamén esta data francesa ata o 10-11 de maio, e, por tanto, é moi difícil facer valoracións ao respecto. En todo caso, sobre a situación educativa en Galicia, vamos a facer unha valoración e unha deliberación no Consello da Xunta o próximo venres. Insisto, a competencia exclusiva de decidir se se manteñe o calendario escolar, se se mantén o curso ou non, lle corresponde ao Goberno Central, e a partir de aí esa deliberación do Consello da Xunta terá en conta as propostas que traiga a Conselleira de Educación, Formación Profesional e Universidades. También sobre los niños, Faro de Vigo apunta que el Gobierno de Madrid estudia que los menores puedan salir a la calle acompañados 1 hora al día. ¿Se plantea la Xunta una medida similar en Galicia ahora que se está en una mejor situación?
¿Podría hacerlo sin la autorización del Gobierno? Pois é certo que necesitamos tamén unha clarificación sobre a postura do Goberno en relación coa posibilidade de que os nenos de forma restrictiva, tutelada, moi concretada podan salir da man de un adulto, do seu nai, do seu pai, de un familiar, podan salir á rúa. Como saben, a Xunta de Galicia e eu mesmo fai unha semana, o pasado fin de semana o propuxemos de forma clara, porque nos parecía que chegou o momento de que isto se poda facer. A nosa proposta sigue en pé. A nos parece que ten máis aspectos positivos que negativos, que os nenos pequenos, os nenos, as nenas podan sair á rúa tutelados polo seu pai, pola súa nai, porque esos riscos que se poden coller, pois non creo que sexan superiores ao impacto psicolóxico, anímico, emocional que supón que un neno leve confinado xa un mes sin poder sair da súa casa, coa previsión mínima de outros 15 días sin poder sair da súa casa, en situacións, ademais, onde hai moitísimas familias que viven nunhas vivendas moi limitadas desde o punto de vista de superficie, con escasa luz en moitos delas e con nenos pequenos que o que necesitan é ter algún contacto, aínda que sexa esporádicamente, co aire libre e coa realidade. Por tanto, nós seguimos pensando que isto é razonable. Galicia non pode adoptar esta decisión unilateralmente. Tamén o intentei explicar. Isto está dentro do estado de alarma e o mando único mandou claramente a prohibición de que os nenos e as nenas poden salir da casa. E, en consecuencia, en Galicia, nin ningún parte do territorio de España podemos adoptar unilateralmente esta decisión. Si digo que a situación epidemiolóxica de Galicia creo que é compatible con que de forma restrictiva os nenos e as nenas podan sair durante un tempo acompañados. Insisto, sin acudir aos parques infantís, sin interactuar con outros nenos, sin xogar, como ven sendo ou como era habitual anteriormente. Por lo tanto, insisto, na nosa opinión, o Goberno acertaría si establece un protocolo para a saída controlada de forma restringida dos nenos e das nenas nas rúas, co distanciamento social, con todas as cautelas de ese protocolo que creemos sería convinte. Hai varias sobre residencias. Nos diarios refírese a un informe de 2017 do Consello de Contas sobre a fiscalización do gasto en atención residencial a persoas maiores e dependientes, no que se denunciaban irregularidades no funcionamento das residencias da terceira edad e se sinalaba que a inspección non abriu expedientes sancionadores. Pregunta, que fixo a Xunta de Galicia para corrixir as irregularidades observadas e por que razón a inspección non abriu expedientes sancionadores? A verdade é que descoñezo ese informe, non sei a que informe se refire. O que si digo é que nós seguimos traballando en residencias desde o primeiro instante a toda hora e vamos a seguir. Onte no Comité Clínico o referíamos. As residencias de terceira idade están todos os seus usuarios confinados. A inmensa maioría deles non van a sair porque a súa situación sanitaria previa á pandemia xa impedía que saíran. As residencias non xeneran virus por si mesmas, senón que, lamentablemente, o virus veu da fora e, unha vez que entra o virus na residencia, é moi complicado traballar contra ele. Pero isto sigue sendo prioritario para nós e por eso nós queremos coñecer os datos. Queremos coñecer os datos de todas as comunidades autónomas para poder facer comparacións homogéneas. E queremos coñecelos porque estamos dando os datos dende o primeiro día e nos parece, dado que o Ministerio de Sanidade xa ten datos, nos parece que esos datos deberían de ser compartidos. E por eso sorpréndeme que os datos das residencias da terceira idade que as comunidades autónomas trasladamos ao Ministerio de Sanidade sexan desconocidos. Estemos nunha situación de descoñecemento dos datos da residencia que creo que producen incertidume e incerteza na poboación. E por eso en Galicia damos os datos diariamente. O número de persoas que falecen nas residencias, o número de positivos que temos nas residencias, e vamos a seguir testando. 40%
dos usuarios das residencias en Galicia xa teñen un diagnóstico, a porcentaxe de positivos está no entorno do 4%, e vamos a seguir traballando. Onte tuvemos acceso a unha información a través de un medio de comunicación. Non sabemos se está ou non está testada esa información, pero, dende logo, un estudio que me pareceu bastante razonable de Europa Press, donde daba datos por comunidades autónomas. Quero decir que ese dato en Galicia era exacto, e, polo tanto, é unha fonte correcta. Contrastamos esta mañá algúns datos con outras comunidades autónomas, e as comunidades autónomas que contrastamos tamén eran datos exactos. Por tanto, neste momento a información que temos é de unha axencia de comunicación, de Europa Press. E de acordo con esos datos de Europa Press, pois en Galicia a tasa de mortalidade está no 0,7% no total de residentes. En España pois supera o 2%. Insisto, non é para presumir de nada. O certo, verdad, é que sabemos que as patoloxías previas dos usuarios, máis a posible actuación do virus e, sobre todo, a idade avanzada de todos e prácticamente de todos os residentes, é un cóctel de unha enorme potencia desde o punto de vista de desenlaces de falecidos. Vamos a seguir traballando, podo asegurar que ese é o noso principal obxectivo hoxe e durante todo o tempo que dure a pandemia, sin dúbida. Europa Press precisamente pregunta se adoptará a Xunta medidas adicionais para evitar contaxios como o que se deu a coñecer onte na residencia de Nigrán para maiores sanos. A Xunta, claro que está adoptando todas as decisións que trae. De feito, a propia Europa Press sabe, porque esos datos os acaba de referir, e coñece, supoño, fiablemente, cal é a situación das residencias en España. Según Europa Press, hai máis de casi 10.700 falecidos en residencias españolas. En Galicia son 166 residencias de maiores e 2 falecidos no ámbito da discapacidade, polo menos a data de onte pola noite. Si extrapolásemos a porcentaxe que nos correspondería, dado que somos o 6% da población de maior de 65 anos, aínda máis do 6%, pois podíamos chegar a máis de 600 falecidos en España, en Galicia. Por conseguinte, insisto, esta comparación é unha comparación impropia, pero é o único que podemos ter para orientarnos. No caso da residencia a que se refire a pregunta, que é a residencia en Nigrán, todas as persoas que se trasladaron a Nigrán levaban feitos 3 tests. E mentras non pasaban 3 tests negativos, non se trasladaban a residencia de Patos. Ora ben, todo o mundo sabe que a velocidade de incubación do virus é diferente nas persoas, e hai un período de incubación de 5 ou 6 días ou máis. E, por lo tanto, non podemos descartar que algunha destas persoas, cando saliu do centro de orixe, aínda que o test era negativo, estuvera incubando o virus e agora dera un test positivo. Por conseguinte, vamos a seguir traballando, pero quero dicirlle que ninguén, nin maior, nin mozo, nin de mediana idade, que nun test un día de negativo non significa que ao cabo de 10 días poda dar positivo. Por conseguinte, vamos a ser cautelosos sobre si se colle ou non se colle un virus nunha residencia o que un acaba de chegar. Pode ser que o virus xa acompañara a persona que se trasladaba a esa residencia, ou pode ser que non, que se collera nesa segunda residencia. É o que temos que averiguar, e por eso estamos testando as persoas que están nesa residencia, igual que testamos xa o 40% das máis de 22.000 persoas que están en residencias da terceira idade en Galicia. Si, precisamente Galicia Confidencial preguntaba se a Xunta fixo probas a todos os traballadores da residencia de Patos antes da chegada dos ancianos. Eso
non yo podo asegurar porque non teño ese dato. Sin dúbida, ao finalizar a rolda de prensa, temos que dar ese dato, se lle interesa, por suposto que o daremos. 4 Televisión preguntaba aproximadamente cuántos mayores están en residencias en nuestra comunidad y por otra parte, ¿cuándo sabremos para qué y dónde se usarán los test de doble banda? En las residencias en Galicia tenemos aproximadamente unos 22.000 usuarios, de los cuales unos 3.500, menos de 4.000 son residencias públicas y el resto, unas 18.000, son residencias concertadas, residencias de titularidad municipal, residencias de las entidades de ámbito social o residencias privadas puras. Y como digo, en este momento en Galicia tenemos un 40% del número de residentes con el test ya realizado y el porcentaje de positivos nos da un 4% en este momento. Vamos a seguir insistiendo y vamos a seguir realizando test. Los test de doble banda que ha comprado la comunidad autónoma y que tenemos ya 30.000 test en nuestras instalaciones, ayer precisamente se valoró en el comité clínico cuál es el protocolo de estos test, que son test muy fiables. Y espero que en el día de mañana o pasado podamos ya anunciar cuál es el protocolo de utilización de los test de doble banda que distinguen entre las personas inmunizadas o las personas que están teniendo el virus todavía activo y por lo tanto no han superado el virus. Esto es muy importante, ese test que junto con la PCR son los dos test de momento más infalibles que tenemos a disposición en el mercado en España. Y por eso estos test para nosotros son fundamentales y queremos acertar en la priorización, en la utilización de esos test de doble banda que en número de 30.000 ya tiene el Servicio Gallego de Salud. La Voz de Galicia, cantos galegos están en seguimento nas súas casas con síntomas compatibles con coronavirus aos que non se lle fixo o test? Temos que valorar ese dato con exactitude, en primer lugar porque dos 5.200 personas que están en domicilio hai moitas que xa están dadas de alta. Estamos neste momento casando hospital por hospital que persoas xa pasaron a cuarentena e que persoas teñen un test positivo, que persoas teñen un test negativo e, en consecuencia, están dados de alta xa con test ratificado previamente, que persoas despois da cuarentena, aínda non tendo test, non teñen sintomatoloxía e técnicamente se poden considerar de alta, e por conseguinte este universo de 5.200 e pico persoas probablemente teña disminucións a baixa entre o día de mañá e o día de pasado, que crucemos os datos dos laboratorios de microbioloxía cos datos das unidades de hospitalización e de admisión dos propios hospitais e as volcaremos no rexistro do Servicio Galego de Saúde. Entendo que a maioría das persoas que están en domicilio son persoas que están testadas, xa sexa porque son persoas que se fixeron o test de forma directa ou porque presentan sintomatoloxía e presentan relación con outras persoas que estaban testadas e deron positivos e por cuestións de cautela, dado que presentan sintomatoloxía e contactos previos, se considera máis oportuno a súa domiciliación e o seu aillamento. Como digo, o número exacto de persoas que teñen o test feito no conxunto, primeiro vamos a concretar o conxunto e despois vamos a darlle con exactitude o número de test que ten o conxunto. A pregunta da ABC é se xa notificou Galicia ao Goberno os seus positivos asintomáticos. Nos ao Goberno lle estamos notificando todo o que os protocolos nos plantexan. Os protocolos de sanidade, por suposto, dende o primeiro día, e os protocolos de residencias de terceira idade conforme o que se ven solicitando por parte do protocolo que trasladou o Ministerio de Sanidade. Por eso nos interesa tanto coñecer os datos oficiais que o propio Ministerio de Sanidade supoño que ten, porque as comunidades temos que cumprir con esa obriga. Se hai algunha comunidade que non cumpla con esa obriga, o mellor é decilo. Pero polo feito de que se algunha comunidade non cumple coa súa obriga, pois eso non significa que non coñezamos os datos do resto, entendo, da inmensa maioría das comunidades que sí estamos cumprindo dende o principio.
Antena 3 Noticias pregunta si considera que la desescalada en el confinamiento debe aplicarse de acuerdo a la situación epidemiológica de cada comunidad y, por otra parte, si, tal cual se está llevando la gestión de la crisis, se dan las condiciones necesarias para establecer un pacto entre los principales partidos ante la pandemia. Creo que hace dos conferencias de presidentes, al menos Galicia propuso el hacer un estudio epidemiológico en España. Todavía no lo hemos hecho. Parece indicar, después de escuchar a las autoridades sanitarias del Gobierno central, que se está a punto de iniciar ese estudio epidemiológico. Desconocemos cuál es la metodología del propio estudio, a pesar de que le hemos pedido, pero parece que en los próximos días podríamos empezar ese estudio epidemiológico por parte del Gobierno central. Nosotros hemos decidido, y así lo acabo de referir en este momento, que Galicia va a hacer un estudio epidemiológico en un porcentaje de población bastante significativo. Y lo vamos a empezar a hacer a finales de la próxima semana. Si lo hace el Gobierno central, serán 2 estudios epidemiológicos que estoy convencido nos van a dar más luz. Si el Gobierno central lo pospone, Galicia, como digo, lo empezará porque entiende que ya ha de empezarlo a finales de la próxima semana para tener listo el estudio epidemiológico a principios, los primeros 10 días del mes de mayo. Esto es una decisión que adoptamos en el ámbito de nuestras competencias, en el ámbito de la responsabilidad que creo que tenemos que tener los servicios de salud y el Gobierno central. En base a ese estudio epidemiológico, lo lógico es ir buscando cuáles son las pautas más recomendables desde el punto de vista sanitario para ir abriendo determinados sectores económicos, además de los que ya están abiertos, e ir tomando decisiones en cuanto a la vuelta a la nueva normalidad, que no es la normalidad anterior, pero a la nueva normalidad, que es ir saliendo paulatinamente con las restricciones que se adopten y de acuerdo con los estudios epidemiológicos que nos iluminen y tomar decisiones. El hecho de estar en casa lo hemos hecho para disminuir el impacto asistencial que íbamos a sufrir en las UCIs y en las plantas de hospitalización, como hemos visto en algunas comunidades autónomas que lamentablemente fueron superadas por el impacto de pacientes infectados tanto en urgencias como en planta de hospitalización y en las UCIs. Pero tendremos que salir a la calle. Tendremos que salir a la calle, por supuesto, de acuerdo con el estudio epidemiológico en cada comunidad autónoma. Si usted me pregunta si tiene sentido que cada comunidad autónoma o cada territorio tenga una situación no exacta o mimética, a mí me parece que debemos de valorar esa posibilidad de que no toda España es igual desde el punto de vista de impacto del virus, no toda lo ha sufrido con las mismas consecuencias, no toda la población tendrá el mismo porcentaje de inmunidad y por consiguiente, con todos esos datos, pues podemos, en mi opinión, estudiar y valorar con cautela, pero creo que se debe de estudiar y valorar, si en algunas zonas, en algunos ayuntamientos, no conviene la desescalada y sin embargo en otros se pueda ir abriendo determinados sectores productivos de acuerdo con la situación epidemiológica de la población. Esto es lo que han hecho los países asiáticos, que son los que nos llevan semanas de ventaja, y creo que es lo que han hecho también otras autoridades europeas, ¿no? Por consiguiente, no me parece descabellado que haya intensidades distintas en el conjunto de los territorios de España. Sobre los pactos, yo creo que opinar sobre los pactos en este momento es opinar casi de nada, porque no conocemos nada al respecto. Solamente hay un enunciado, pero no conocemos ni la música ni la letra, solo conocemos, no sé si el título, los conocidos pactos de la Moncloa. Y lo que conocemos, eso sí, lamentablemente, lo que conocemos no invita mucho al optimismo. Conocemos cuáles son las exigencias de los aliados del gobierno, que es negociar la autodeterminación de Cataluña y de Euskadi y después que el resto de los españoles pactemos lo que queramos. Estos son lo que se denominarían los pactos anti-Moncloa, que son los que proponen los aliados parlamentarios del gobierno. Después también conocemos lo que piensa una parte del gobierno,
Y la parte del gobierno, pues parece ser que está más preocupado por la república, por cambiar nuestra monarquía parlamentaria, que por consensuar los problemas y buscar soluciones a los problemas inmediatos que tenemos. Y lo que no conocemos, al menos no somos capaces de discernir, no conocemos cuál es la propuesta unitaria del gobierno de España. No conocemos cuál es su propuesta como gobierno, como unidad, como el órgano colegiado de gobierno de nuestro país. Eso lo desconocemos. Por lo tanto, lo que conocemos de sus socios parlamentarios es lo contrario de los pactos de la Moncloa. Y lo que conocemos de una parte del gobierno es aprovechar un posible pacto para replantear nuestro modelo de convivencia y nuestro modelo constitucional. Comprenderá que así no tenemos muchas expectativas, realmente. Y en mi opinión, en este momento lo que toca es gestionar la realidad. Y la realidad es que hay 20.000 familias que han perdido a sus seres queridos. Que hay millones de personas que están en una situación económica como nunca se han encontrado en sus vidas. Y que España se enfrenta a la mayor recesión económica desde la guerra civil. Esto es lo que toca, y esto es lo urgente, y esto es lo inmediato. Y por eso no entiendo muy bien qué es exactamente de lo que se está hablando en el gobierno, o al menos en una parte del gobierno, que no coincide probablemente con la otra parte. El diario.es indica que Ourense supera a Madrid na incidencia de casos activos por habitante. E pregunta como é posible que con datos así diga que estamos contendo a pandemia. É evidente que o ritmo de incidencia é diferente. Empezamos con maior incidencia na Coruña. Posteriormente, esta incidencia se foi modificando en relación a distintos territorios. Ocurre dentro das propias comunidades autónomas pluriprovinciais. Non é mesmo unha provincia en Castela e León ou en Castela-A Mancha que outra provincia. En Ourense o que hai é un feito determinante que é o número de persoas maiores de idade avanzada, e hai outro segundo feito determinante que é o número de persoas de maiores en residencias de terceira idade. En Ourense temos máis de 5.000. En Lugo, que é unha provincia similar, pois están en 3.600 aproximadamente. E o que a incidencia que temos en Ourense é unha incidencia moi clara en relación coa porcentaxe de persoas que temos en residencias, que como as estamos testando, estamos facendo test, pois a porcentaxe de incidencia é maior. Por iso é tan importante coñecer o número de test que se fai en cada provincia e en cada comunidade autónoma, que é unha das cousas que tampouco se fan públicas. Para coñecer realmente o número de incidencia, o número de contagios, o que temos que facer é saber o número de test que se fai por población en cada comunidade autónoma. Eso e o número de contagio en residencias e o número de falecidos en residencias son tres datos que o Goberno Central ou non quere ou non pode dar neste momento e que para nós é determinante para tomar decisións e para poder acertar. Cantos máis probas se fagan, máis positivos vamos a detectar. E cantos máis positivos detectemos, máis persoas temos diagnosticadas. E cantos máis persoas temos diagnosticadas, mellor podemos cuidar esas persoas e, adicionalmente, mellor podemos protexer as persoas que as rodean da persona contagiada, da persona positiva, co test que estamos facendo. Por conseguinte, vamos a seguir facendo test en Ourense, vamos a seguir facendo test en residencias, e o que acabo de referir, os datos que acabo de referir son determinantes. E é que o número de contagiados en Galicia por día disminuiu un 74% en relación cos días anteriores. Cadena SER, é vostede consciente de que a Xunta está a enviar mascarellas caducadas ás cidades galegas? Creo que esta pregunta se formulou xa en varias ocasións. Volvo a reiterar que o Ministerio de Sanidade, ante os depósitos que tiñamos todas as comunidades autónomas da gripe aviar, estudou as características técnicas daquelas mascarillas que estaban depositadas e notificou as comunidades autónomas que eran mascarillas que se podían utilizar con normalidade desde o punto de vista da súa efectividade. E só a partir de aí as comunidades autónomas, non só Galicia, sino todas as comunidades autónomas que tiñamos mascarillas da gripe aviar, as utilizamos. Prioritariamente
para servizos que non teñen un contacto directo cos enfermos, cos contagiados, e, polo tanto, prioritariamente para servicios que non sexan servicios hospitalarios ou servicios de profesións sanitarias, en sentido estricto. Creo recordar, non sei se estou no certo, que ese tipo de mascarillas desde fai algún tempo xa se agotaron, e, por tanto, todas as mascarillas que se están trasladando son mascarillas que non teñen nada que ver coas anteriores. Quedou unha colgada de menores tamén. UNICEF di que fan fallar informes técnicos para que os nenos saian á rúa, e pregunta se o comité asesor está a favor de que os nenos saian á rúa ou é unha opinión persoal. Eu, en temas sanitarios, non solo dar opinións persoais, porque a miña opinión persoal non ten moito valor desde o punto de vista sanitario. Por tanto, claro que foi comentado no comité clínico, e claro que as persoas que interviron nese debate no comité clínico consideraban, insisto, con protocolos restrictivos, que os aspectos positivos son superiores aos aspectos negativos. E, de feito, hai distintos grupos de profesionais, psicólogos, pediatras, e outros profesionais que opinan que isto se pode facer sempre con un protocolo moi restrictivo. E, de feito, hai países na Unión Europea que permiten os seus nenos e as súas nenas ver a luz e poder respirar na rúa, insisto, sempre acompañados, nunca interactuando con outros nenos, nunca volvendo ás actividades normais de un neno ou unha nena, actividades normais antes da pandemia. Por conseguinte, claro que cando damos unha proposta, é que esa proposta é previamente validada polo comité clínico. Moi ben, pois moitísimas grazas e ata a próxima.